A Mancomunidade do Salnés puxo en marcha a Oficina de Calidade de Agua e Xestión de Verteduras, un servicio demandado por Augas de Galicia que ten como obxectivo controlar as verteduras que as empresas de Ribadumia, Vilanova e Cambados realizan na edar de Ribadumia. A oficina controlará as súas emisións. Que as actividades produtivas que verten á rede de saneamento municipal dispoñan de permiso de vertido e asegurar o cumprimento da normativa aplicable na materia. Non é certo que se estaban detectando determinados problemas e o que se trata, é que a nosa técnica, que logo vos explicará o seu traballo, está facendo unhas inspeccións, creo que atualmente xa fixo 4, e así o obxectivo é facer bastante máis. Estamos facendo un censo de empresas que verten a edar e creo que temos máis de 80 agora mesmo xa rexistradas. En concreto, son 84 as empresas rexistradas nesta zona. A oficina xa se puxo en contacto con elas para coñecer a súa situación e orientalas no cumprimento das normas. Desde la creación se han hecho una serie de tareas en la que incluimos tanto las reuniones con Augas de Galicia como con los responsables de la gestión de la edar de Ribadumia. Luego además se hizo, elaboramos unos procedimientos, un programa de inspección para el año en curso y como las actas de inspección. Os vertidos que non cumpren coa normativa supoñen un custo importante para a edar de Ribadumia. Con esta oficina non só se coidará o medio ambiente, senón que tamén se aforrarán custos. A Mancomunidade investiu 4.000 euros en dotar o servizo de material de investigación e análise. Isto nos vai a supoñer un gran aforro, porque mandar unha analítica a un laboratorio pode estar entre os 150 e 200 euros cada analítica. Entón, se multiplicamos esas analíticas que hai que facer de forma periódica e que non sería descabellado ter que facer 200 ou 300 analíticas ao ano e o multiplicamos por 200 euros, estamos falando unhas cantidades astronómicas. A oficina polo de agora só axudará as empresas para que cumplan coas normativas. En caso de que algunha factoría continúe incumprindo as normas, a oficina proporá a súa sanción no concello ao que pertenza, xa que son os gobernos municipais os que teñen a potestade sancionadora.